Viron o meu nome os da Antena 3 que viña de facer fariña e digo, como Touriñán? Touriñán haciendo comedia. E Javi doulle a risa porque pensou que era de coña. E foi o que pasou en Land Rover, porque deixalo quizás o momento de máis éxito. Un desencontro, malentendido, non sei como decirlo, coa dirección de Televisión de Galicia, o teléfono, non sei, de Feijóo, de Yolanda Díaz. Os dous. Os dous, sí. Temos un grupo de WhatsApp, non. Cando marchases a TVG, Feijóo non che dixo, non te preocupes, isto se Díxome, arranxa. pa 5 vos cae aquí, pero despois pasaban outras cousas. Por iso digo que non entendo. A ver, neniño, ves como era a cousa. Este non falaba así moi ben, era Lucho, pero... Vale, cámaras, son... Presentación Touriñán toma quinta. Aínda que ten apelido de Cabo, o noso convidado de hoxe tócalle últimamente prodigarse moito en papéis de golfo, porque en Madrid non acaban de creer que teña man para a comedia. Nos, do Padornelo para aquí, sabemos que cando a fai, é criminal. Empezou poñendo en práctica sobre o escenario todo o que aprendera na taberna familiar, e despois, tras bater récords tanto na TVG como no teatro como en Netflix, acariña a idea de facer un western galego, ou como diríamos aquí, unha de vaqueiros. Hoxe sobe o vagón, Xosé Antonio Touriñán. Xosé Antonio Touriñán, Touri, benvido ao vagón. Moitas gracias por convidarme. Un gustazo terte por aquí, Gusto meu, ainda encima un vagón así deste vagón restaurante, é fantástico. A verdade é que hoxe quedounos totalmente para non sei se máis algo do almorzo, pero queda claro que sí que temos todo o que necesitamos. Ti tes recordos moi antigos relacionados co tren? Pois, eu ao ser do rural, pois temos difícil acceso ao tren. É verdade que teño máis, uso máis agora. Non había apeadoiro na aldea, non? No, onde son eu en Castelo non había nin... Teño igual algún recordo pero moi poucas veces fun en tren, que eu recorde. Cando xogaba a balonmán, iba á escola, eu xogaba a balonmán, e acórdome debeu ser dos únicos viaxes que fixen en tren cando era cativo, cando era rapaz. Viñemos desde Gijón nese tren de Febe de Biastro. Polo norte. 10 horas, unha cousa así, desde Xixón, que foi toda unha aventura. E eu recordo quizá que teño único co tren, me parece. Con cantos anos? Pois ao mellor con 14 ou con 13 anos ou por aí. Nesa época fomos alá xogar un torneo a Xixón e á volta pois mandáronos no tren. Os nosos pais nos coches, supoño, pola estrada, e nos deixáronos vir todos en tren. E eu recordo. Pero que che digo, non habendo trens de cercanías, a cercanía a min non era. No. Agora úsalo máis, non? Agora sí. Ademais, disfruto no tren no sentido de que me gusta máis ir en tren porque podes ir lendo, traballando, vendo series. Pero sí, disfruto, é agradable, pareceme moito máis agradable, por exemplo, que o avión. O avión pode ser máis rápido e tal, pero para todo é 1000 veces peor. Entón é un gusto sempre estar no tren, de verdade, paso ben, sí. Que facías xogando balonmano se ti querías ser futbolista? Pois foi casualidade de que o profesor de educación física que tiñamos no colexio pois odiaba o fútbol. Non quería ver a ninguén xogando ao fútbol e comezamos a xogar ao balonmán. Pero prohibíamos directamente xogar ao fútbol. Sí, non lle fútbol. gustaba nada, nin nas clases de educación física, nin que verte de dar... Sí, supoño que é ese odio contra o que manda, non? Contra o orde establecido. E os rapaces xogábamos a balonmán e rapaces a voleibol, non sei moi ben tampouco por qué. En Culleredo, que agora teño unha grandísima canteira de balonmán, das máis grandes que hai en Galicia,
Pero foi ese o xerme? Ou... Sí, eu estuve no xerme do balonmán, non había balonmán en Culleredo, que non sei, foi casualidade, a mí gustábame e sigue me gustando máis o fútbol, pero xoguei toda a vida ao balonmán, un pouco ao fútbol tamén xa de máis maior en xuvenís e eso no Carral, pero sempre ao balonmán. E que tal se che daba o fútbol? Xoguei o tempo que xoguei federado, xoguei no sempre diante do bar de meus avós ali, mandando parar os coches e con porterías que eran caixas de Estrella Galicia ou xerseis, sempre xoguei así. Pero ese era outro deporte, case. Era realmente non había tanta táctica, era máis ese fútbol antigo, non? Ese fútbol de artistas. E despois xoguei o que che digo, en xuvenís varios anos, e era bueno, xogaba, quero dicir, poñíanme entón moi dos malos non era. Eso, sí. É titular, sin xogar nunca, sí. De que xogabas? De libre ou de central ou de por aí, sí, xoguei eses anos, e despois xa cheguei a Modestos e xa había un adestrador que quería que corréramos e eu de correr nunca fun. Xa aí xa cando decidín teño que vivir do conto en vez de vivir do fútbol. Porque a vocación do conto cando che ven? Se hai unha vocación. Non, eu sempre digo, pregúntame isto moitas veces e eu creo que non hai vocación. Quero dicir, non hai vocación. Divertíame moito facendo, xogando a isto, tamén teño recordos de rapaz, pois con amigos na aldea que xogamos a facer programas de radio en casetes gravados, ou a facer parodias. Tes algún grabado aínda deses? Pois seguramente os ten el, o David, un amigo meu veciño, que somos da mesma idade e facíamoslos na súa casa e gravábamos como programas de radio con os seus momentos publicitarios. Recordo ter estas cousas que che deixan nos buzós de tal e facíamos con as súas publicidades e cousas. Ou no cole, pois, cando había que parodiar a un profe nunha actuación de fin de curso, pois é certo que a min pois tamén gustábame facer ese tipo de cousas, pero teño tamén un recordo do teatro de pasar fatal na escola. Porque non esta cousa de aprender os textos, de decilo ben e de todo eso, e ao mellor tiña 3 frases, pero agobiábame moitísimo, pasaba fatal. Pero agora tes moito que aprender, Ahora, eu creo que agora nunca estudiei tanto como teño que estudiar agora, por exemplo, para algunha serie ou para algunha cousa. Pero bueno, xa é de outra maneira, porque é o que che decía, eu nunca pensei que isto de, non, eu xa nacín, eu xa quería ser. Que no meu caso eu creo que foi a profesión a que me escolle a min ou este camiño na vida, ¿no? De que empezamos sin querer o que che decía xogando con aquelo de mucha nucha, facendo teatro no instituto, porque foi donde empecé a currar tamén máis con Marcos e con outra xente no instituto, pero porque éramos moi colegas de sair e todo eso, e creamos este dúo para un día das letras galegas xa eu creo que en 2002, xa fai 20 non sei cantos anos. Madre. Para actuar en Carral un día, para facer e aí nacer un Mucha Nucha, e a cousa foi hinchando, foi funcionando, e onde chamando, empezaron a pagarnos. Porque aquela primeira vez non cobrastes? Aquela primeira vez eu creo que non, Eu creo que a primeira vez non recordo, pero creo que non, e se cobramos foi en B, entón non se pode dicir. Vale. Entón pasamos página. Entón non se pode dicir. Pero foi así. Pero xa dende pequeno contan os veciños que, por exemplo, gustaba charmedar o teu abuelo. Eu criéme nunha taberna e ao final coa xente maior e vexo e creo que é unha dos meus signos de identidade, de copiar moito de toda esa xeración que estamos perdendo, de toda esa xente que a vida cambiou tanto e que tiña unha sabiduría, un saber estar, unha maneira de contar as cousas e de dicilas que eu sin querer entendo que eso foi entrando, porque o que che digo, ao criarse nunha taberna, pois todo eso vai se che metendo dentro sin ti ser consciente. E bueno, meu avó pois era un referente, ainda sigue sendo, ainda que non está, pero é un tipo que admiraba, que quería moito, e que como cando queres moito a alguén, o mellor que podes facer é vacilalo e intentar apretalo un pouquiño, chinchalo, pero el levaba moi ben eso. E acordaste de que lle facías ou? Pois non me acordo moi ben, eu que sei, acórdome de joder as gorras e as boinas, esa gorra que é madrileña, non? Porque non era de boina, era de gorra padeante, de tal e
non sei, e a Romedal, non sei se a él, pero a Romedal ese xeito de ser dos avós, de máis rosmos ou de máis protestoso, de que calquer cousa da vida eles xa viviran 40 veces e xa, vos, sodes moi listos, pero non... Sabes, non sei, pero levábano ben, levábano ben. Tanto el como había varios da súa quinta ali na taberna, que agora xa está pechada, pero cando eu me criei e cando eu andaba por ali, pois había varios que eran, hostia, que eran... E tiñas un comité de sabios na taberna, non? eran especímenes a estudiar e, sabes, era como gorilas en la niebla, era a tipa que eu estaba ali con eles, cuidando deles, escoitándos e aprendendo deles. Era un gusto, quero dicir. O sea, que mentes outros tiveron escolas de teatro, de arte dramático e demais, a túa foi a taberna. Para min foi a mellor. Quero dicir, foi a primeira gran escola sen sabelo, creo, de almacenaxe de información e de xeitos e de maneiras e despois creo que a outra gran escola miña, aparte de que, aínda que fixen cousas de cursos e este tipo de cousas de formación actoral, pois a outra gran escola foron os bares cando empezamos a actuar. Os pubs, os bares, o atoparte cun público que non pagou unha entrada por verte, senón que quere tomar unha cerveza e que hai algún que tomou 4 ou 5 e que hai que lidiar con toda esa tropa. Esa creo que foi a gran escola de curtirse no espectáculo e despois chegar, cando chegamos un pouco á televisión, que empezamos a ser coñecidos, viñamos con todo ese entrenamento e con todo, como che digo, con todo ese lombo xa curtido de lidiar con toda esta tropa en bares e en pubs polas noites. Creo que foron as grandes escolas da miña formación. Ti como te defines? Porque igual xa non chega non sei. unha palabra sola, non? É dicir, payaso igual se queda corto para o Touri de hoxe en día, ou cómico. Non sei se corto, eu creo que tamén as palabras teñen abarcan sabes, uns teñen uns límites claros, e ao mellor cando no meu caso, por exemplo, que me gusta facer tantas cousas, estar en tantos lugares igual demasiados, e probar distintas cousas, non o sei, son feliz sendo payasos, son feliz sendo cómico, son feliz sendo humorista, son feliz sendo actor, son feliz sendo productor. Claro, entón, unha palabra para iso non sei cal é. Multitask ou algo así, non? Sí, multitarea, non? Multitarea, ou non sei como chamar yo ao que son ou ao que fago, non sei. De onde sacas o tempo, a organización? Todo isto falo, todas estas tareas, todas estas facetas, dende a túa aldea de sempre, dende Castelo. Es pai de familia, tes un neno e unha nena, traballas aquí, traballas máis ao do telón de grelos. Dá a sensación de que 24 horas ao día non chegan para todo isto. Ou é que te organizas moi ben? Ao revés, son ainda encima con todo o que fago e son un desorganizado completamente. Teño a gran sorte de convivir e de vivir con unha xente que é maravillosa e super xenerosa, tanto a Patricia, a miña compañeira, como os meus fillos, que eu digo que me perdonan, ás veces non, que me botan en cara, pero que nunca estou, o que non fago, o que non sei que, o que sempre está mamá, o que sempre eso. Teño moita sorte que a familia, que a xente que toda teño de arredor, e de vir de onde viño, porque xa non só a familia, os amigos, todo ese clan de Castelo, de familia, axúdame moito a poder facer todo. E sempre están para adiante, sabes, nunca atopei un eso non, porque vai che quitar, ao revés. Sempre dalle, eso é fantástico, a Madrid, a Barcelona, non hai problema, dalle para adiante. E sempre digo, os pais sempre decimos isto, importante é ter o tempo que temos que sexa de calidade, e ainda encima son un capullo, porque moitas veces o tempo non é tampouco de calidade, porque estás mosqueado, porque estás cansado, porque te sentas no sofá a ver a tele en vez de estar con eles. Agora xa son adolescentes, entón todo... Agora se son eles os que fuxen ou que... Por ahora non, pouco lle falta, pero todo eso que tiñan guardado agora é cando cho empezan a soltar. Xa. Sabes, cando cho botan en cara de non estabas e eso, pero todo merecido, teño que decir que todo moi merecido. Porque ao final todo este traballo tan bonito tamén obriga a renunciar a cousas. Por suposto, creo que, bueno, é o que decías, temos o tempo que temos e tes que escoller, tes que renunciar. Houve un tempo onde esta profesión tamén o que fai é que te estresa no sentido de
teño que facelo, teño que collelo, porque igual despois non ven, porque despois igual non hai, porque igual despois non teño oportunidade, porque non me volven a chamar, porque non sei que. E ata que te relaxas no sentido de se non pode ser hoxe ou se desta vez non é por algo, igual ven despois. E entón tamén xa teño 45 anos e ao mellor non son igual que cando tiña 30, que andas máis agobiado con todo eso de, joder, teño que facer, todos son as primeiras veces. Chámame para unha peli, é que teño que facela. Non, é que non sei onde, xa, pero teño que facela. Unha serie, teño que facela. Un non sei que. Ahora xa fixen 2 ou 3 de cada. Xa vas vendo que vas escollendo mellor, creo. Canto te podes permitir elixir agora? Que Eu poder quero de pensar decisión que tes? todo. Eu quero pensar que todo, o que pasa que sigo escollendo ás veces cousas que a ver como digo isto, que non me apetecen en exceso ou que xa fixen, que son as que menos me apetece escoller, pero tamén creo que teño que facelas. Moitas veces pola xente coa que vou traballar. Aínda que o que faga non é o que máis me gusta ni o que máis me apetece, pola xente que me propón, pola xente coa que xa traballei, que me cuidou moito e que, entre comillas, yo debo, que creo que non yo debo, pero que me gusta non perder de vista de onde veño, que fixen, de onde estou e todo o que xa fixen. Joder, falo de programas como Luar ou como tal, que ao mellor son cousas que de entrada é que isto xa o fixen, xa volver a eso, ou facer un pregón, ou facer un bolo dunha empresa, ou este tipo de cousas que a nivel artístico pois non é o que máis te pode apaixonar, pero quero seguir facendo, quero seguir estando, que non se me olvide de onde veño, non? Eso é porque o clan de Castelo ao final vai se reproducindo noutros clans. Ti necesitas sentirte parte do clan Sí. ou tendes a sentirte parte de diversos Totalmente. clans? Totalmente. Eu prefiro 1000 veces traballar cun amigo, con alguén que o pase ben, que traballar cunha mega estrella. Quero dicir, está moi ben a quen prefira que lle dea igual todo e traballar con alguén que é insoportable, pero que é un gran director, un gran actor, que me dá igual, eu creo que decidín pasalo ben traballando e a mellor maneira é traballar con xente a que queres e amigos. Eso todo un luxo, non? Pois sí, no noso oficio, xa só escoller, o que falábamos antes, xa só escoller é un luxazo, non sei canta xente na nosa profesión, que porcentaxe pode ser o que pode escoller todo o que fai. Moi pouco, seguro, porque os datos din que podes vivir de ser actor ou actriz ou desto da farándula, que creo que viven que un 5%, un 10% de vivir ben, solo desto. Vivir ou sobrevivir? Vivir. E xa ainda encima vivir e poder escoller, que eu son privilexiado, así me sinto, tamén é unha sorte, pero tamén non quero quitar o traballo e o tempo que lle dedico e o que decía antes, que eu non espero para facer. Se non me chaman, fago. E aínda que me chamen e haxa, fago igual. Pero veches ter esa situación de teño que facer porque agora non me chaman ou... No, pero creo que vai primeiro de teño que facer. Vai antes, non me chaman. Non che pode o corpo, non? Non, claro, sí. E canto máis teño, máis se me ocurren cousas. Porque hai xente que di, cando acabe de facer isto, póñome co seguinte. E eu son da filosofía de, ao revés. Quer dizer, que a hora que estás traballando é cando ven todo, cando te chama todo Dios, cando veñen as ideas, cando veñen as propostas. É verdad que hai que organizalo, que eu era moi desorganizado tamén para isto. E montábanseme cousas e moitas veces non disfrutaba todo o que tiña que disfrutar dos proxectos por culpa que tiña varias cousas á vez. Pero como digas, en canto acabe, cando acabes, ven aí o deserto, maiña, querido, porque ao mellor o que viña non ven e pasoume algunha vez. Moi ao principio, entón, aprendí rápido. De non vou coller cousas porque despois venme isto. E non. Eu se podo facer ese ainda encima o que digo, se é algo que me chama porque non estive nunca, porque non o fixen nunca, porque non traballei con esa xente nunca, adiante. Despois, como agora xa vas traballando con moita xente, pois xa sabes o que tens que escoller, a donde é moi fácil decir o de eu non sei a donde vou, pero sei a donde non quero volver, pois é así. Pero así volves, moitas veces, polo que dis. Volvo, pero a donde quero volver, non a donde non quero volver. E en que estás agora, ou que tes na cabeza que non fixeras aínda e que queiras chegar e non estiveras? Pois quero... Que se poida decir, que se sei que estas cousas...
Pero Non? quero facer, gustaríame dirixir de verdade, e facer moitas cousas como actor en audiovisual que non teño feito, gustaríame facer cousas en teatro que teño pensadas e que me encantaría facer, non sei, hai unha chea de movidas que hai outras cousas que teño que facer un monólogo novo porque levo non sei cantos anos coa Quitou e xa necesito facer un novo. Gustaríame facer algo de vaqueros. É vaqueros? unha teima que teño. Fixeches algo de vaqueiros. En donde? O vídeo de Niño Forasteiro. Bueno, pues Era un eso. western, non? Intentaba ser un western, sí. Pero de vaqueiros de aquí, quero dicir, con esa filosofía de vaqueiros americanos, encantarían facer unha obra de teatro ou unha curta ou unha peli ou algo de darlle ese toque. Pero do western ou do noso oeste, do noso noroeste? Dos nosos dos nosos cuidadores de vacas nosas, pero ca filosofía e ca estética de como poñían en valor os vaqueros do oeste as cousas. Bueno, porque tes razón, de vacas aquí non nos van a É ensinar que nada. máis vaqueiros que en Galicia en poucas zonas do mundo debe haber. Ca cantidad de vacas que hai en Galicia, pois encantaría facer unha peli de vaqueiros, ves? Pero veste rollo John Wayne ou Non sei se ten que ser John Wayne ou... Clint Eastwood? Ves máis John Wayne que Clint Eastwood? Non sei. Claro, son referentes que me quedan un pouco lonxe. Sí, cales son os teus así do mundo dos vaqueiros? Non sei, é Río Bravo, quizá. Miguel de Río Lira. Bravo, Miguel de Lira. Río Bravo, quizá é o mellor vaqueiro que eu vi nunca. Quero dicir, tomando esa parte do cine do oeste que de machotes, poderlo levar a un cine de machotes, poderlo levar a como somos nós en Galicia e mesturalo con outras cousas máis actuais. Porque tamén somos menos machotes de carácter, non? Bueno, hai, non sei, nas xuntanzas cabalares e por aí ten que haber machotes destos e xente e na rapa das bestas e hai moito machote. Pero eses machotes que son así cos animais, ao mellor despois non son tan machotes. Non che podes desvelar todo por donde teño, porque igual me joden a idea. No, pero aí a idea está traballada. Isto non é algo que se acaba de levo ocurrir moitos agora. Levo moitos anos pensando nesta historia e aínda nunca nos puxamos de verdade. Porque sempre estás con outras cousas. Claro, bueno, é o que falamos que non dá para todo, pero por eso digo, no momento que vexa un oco, ras, aí me vou con isto. Que supuxo? Que supusieron Mucha Nucha? Todo. Quero dicir, todo a nivel profesional. É o xermen, é a semente de toda esta historia. É do que, eu sempre digo, é do que estou máis orgulloso e estarei no sempre. É como a virxen que lle rezas, pois as miñas virxenes, eu son moi devoto desas dúas señoras, que foron polo menos eu digo que foron as que me deron todo o que veu despois. Entón, para min, son as números 1. Tamén saíron da taberna? Totalmente, creo que sí. Saíron por un lado que era o ano de OT, daquelo de Rosa de España. Rosa de España. E con aquel Euro Living Celebration, nós naquela época andábamos moito no mundo do folk, Marcos e eu, tocábamos a gaita, ou Marcos a pandeireta, íbamos moito a Ortigueira, a Pardiñas, a Zas, a non sei que, festivais de música folk. E ca tontería facendo a cousa, pois puxemos a tocar Euro Living Celebration e dai veu molaban as cantareiras que fixeran versións de non sei que, veu esta proposta de montado un dúo, facede algo que necesitamos facer unha actuación para o Día das Letras Galegas do 2002 e estando na casa de Marcos con súa nai, pois vestímonos con cousas que tiñamos pola casa de pois panos das aboas, de traxes das nais e non sei que, e vimos a nai de Marcos e o primeiro que dixo foi, hombre, as cantareiras de Verdillo, que empezamos sendo cantareiras de Verdillo, saímos 2 veces na tele sendo cantareiras de Verdillo e despois había unha asociación de Verdillo en Carballo que chegaron a unha asociación, as rapazas da asociación, con un que decían que era o seu abogado para poñernos unha denuncia. Aquel foi espectacular. Chegaron, pero montáronnos unha movida. Chegaron físicamente ali. Sí. Foron vos buscar. Viñeron a actuación, esperaron ao final. E cando acabamos, queríamos falar con vos, que nós somos as cantareiras de Verdillo de verdade, este señor é o noso abogado, e como salí perdonade, nós cambiamos o nombre, foi casualidade, porque a nai de Marcos, porque non sei que, montarnos un pitaste, o abogado nin era abogado, era o técnico de cultura de Carballo, meternos un chasco que nin Dios, e desde aquel día pois comezamos a ser as cantareiras de Ardebullo porque houve que buscar un nome que sonara a Galicia para que non existira, non? E que non se molestara ninguén. Ardebullo non existe.
existe, está nos nosos corazóns. Pero non vai aparecer, non van a físicamente- aparecer unhas cantareiras cun abogado técnico de cultura de ningún concello. Creo que no, espero que no, porque aí sí que non temos medo ningún. Se non apareceron, xa está, Imos, se non contra, apareceron. imos a tope contra eles. Bueno, tan bons recordos tes que cando che pedimos que trouxeses un obxecto especial, trouxeches a pañoleta. Sí, pois é o pano da cabeza de Mucha, que o atei moitas veces. Fai moito tempo, xa fai anos tamén que non o poño na cabeza. Teño que admitir que isto a mí acaba de servir tamén para que saiba quen é Mucha e quen é Nucha de verdade, porque Mucha sempre era teño a eu. dúbida. Eras Mucha, non? A ver se me acordo como se facía, ves? Eu cruzaba como así, faltan as gafas, sobranme dentes e esas cousas, pero... E a barba que daquela non a levabas. E a barba que era un pouco, era máis marca de Marcos. Eu iba sin barba, pero era unha cousa así, non? E trouxena por... Pero a práctica non a perdeches, mira que rápido. Non, era rápido, facíase rápido. De verdad que eran uns personaxes cómicos para andar con el por aí. Collían nunha bolsa, que quizá foi o mellor, non? A nivel empresarial foi o mellor, ainda iban na mochila, non necesitábamos moitas cousas. Pero bueno, e ademais o pano é importante porque é un pano que era de miña bisaboa. E é o pano que estuve en todas as actuacións, o único pano que usou. Podeches cambiar o mandilón, pero o pano O non. mandilón tampouco. O único Tampouco. que se cambiou foron as zapatillas porque se iban gastando. Claro. Pero nin os calcetís aqueles gordos de lana verde que tiña eses igual tan rotos un pouco polos dedos por diante, pero esta lle quedaba ben. Nin o mandil, nin o pano da cabeza, romperon as gafas, Sí. comprei 20.000 gafas daquelas de facudía, de gafas de facudía. Sí, de que usaba mucha. E camisas tamén, porque se iban poñendo amarelas, ¿no? Pero isto estivo en todas as actuacións e o que che digo, e para mí o máis importante que estuvo na cabeza de miña bisaboa moito tempo, entón pois aí vai todo. E cando decidides, non aparcalas, pero cando vedes que Mucha e Nucha dan posibilidades de ir e abren portas para ir facendo outras cousas, e empezades a diversificar? Pois eu, en lugar, por exemplo, párase cando a mí me propoñen facer Tourilandia, cando está Land Rover e Roberto marcha a Madrid ou non sei que, a min desde a dirección dime quédate e fai ti un programa. Pero aí ti xa estabas en Land Rover. Sí, pero tamén estaba en Luar ao mesmo tempo. Estaba nas Compatibilizabas. Dúas, eso é. E era o momento grande tamén o momento máis álxido de Mucha e Nucha en Luar. E propóñome facer eso e eu digo, pois igual paramos, que quizá foi máis culpa miña, non? Porque está ben facelo outro e vente se queres tamén a Tourilandia farme como de colaborador ou tal, e paramos un pouco tamén co de Mucha e Nucha, porque despois ainda de eso ainda volveron a facer a Casa da Conexa, ainda volvimos, pero xa non volvimos a Luar. Eu creo que é máis culpa miña, teño toda a culpa. De tantas guerras. No, e de paralas, pasoume tamén en Land Rover, pasoume en outras cousas que se podrían seguir estirando, pero cando eu sinto que xa está, xa non se pode ir a máis. Eu prefiro marchar antes que aburrir, entón, pois, é unha cousa que teño eu, e antes de aburrir meu ou de aburrir a ninguén. E foi o que pasou en Land Rover, porque deixalo quizáis o momento de máis éxito. Sí, foi o que pasou con outras cousas tamén. Aparte de que pasaron outras cousas, eu tamén empezo a facer, ou fixen Fariña, coincidiu coa serie da Antena 3, entón a min xa me apetecía tamén facer outras cousas, fun faltando algún programa de Land Rover. Despois é o que che digo, xa non estaba tan cómodo, xa non íbamos a xa non pasaban cousas novas, xa non se renovan personaxes, era como un camiño un pouco así. Tamén pola miña parte é o que che digo, a mí apetecíame facer outras cousas, e despois hai para min o xerme tal, hai un desencontro, malentendido, non sei como decirlo, coa dirección de Televisión de Galicia, que a persoa que estaba en programas naquel momento, de que íbamos facer unha serie producida por nós, escrita por nós, e producida con outro, e temos escritos 10 capítulos, non sei que, e cada un ten a súa versión, pero molestoulles que fixéramos como de Fariña. Eso foi a raíz de Fariña. Ou non, nadie che vai dicir que sí, pero esos facíancho sentir, entón dixeron, pois entón a serie non. Entón eu tamén son bastante cabezón e dixen, pois se non queredes que este na serie, tampouco vou seguir estando en Land Rover, e
e tamén tampouco en Land Rover xa estaba de todo cómodo, entón, pois, bueno, estas cousas da vida de que decides hasta aquí e punto. Pero sí que houve unha sensación de que, de alguna maneira, Fariña, o gran aldabonazo para moitas carreiras a todos que estabades aí, de portas para fora, para chegar a facer series máis alo de Galicia, pero ao mesmo tempo esa sensación se transmitiu e que esas portas aquí se pechaban por tervos metido nesa serie. Pois pode ser, non sei, a verdad que a sensación pode ser esa, ou polo menos que se pecharon durante tempo. Para algúns xa estaba pechada, pois Carlos levaba moito tempo sin traballar, Carlos Blanco levaba moito tempo sin traballar en Televisión de Galicia. Morris tuvo as súas cousas nese momento tamén que estaba traballando en Televisión de Galicia, e dende aquela, pois non sei se ven de invitado de vez en cando a algunha cousa, pero deixou de estar. Eu non quero decir que non vou traballar, nin quero traballar en Televisión de Galicia, nin podo decir que non me seguiron chamando, non me seguiron insistindo e tal, pero cambiou a cousa, cambiou, é verdad que cambiou porque creo que é un erro. Isto de estás comigo, estás contra min, é ao revés, en vez de aproveitarte de todo ese talento que tes, que é o talento teu, da tua casa, que é a xente que ti criache, que ti formache, que foron referentes nas túas series, nas túas cousas, porque fagan algo e triunfen en outro lado, pois creo que é como, non sei como dicilo, como unha pataleta en castelán, non? Pero como un, pois enfádome, non? Como o balón é meu, pois ala, non xogamos. Foi un pouco así, tamén tampouco non sei hasta onde os que xestionan a Televisión de Galicia se importan demasiado quen está e quen non está, ou se eres un tipo que quere a xente ou que non quere. Non o teño excesivamente claro. Bueno, naquel momento os números respaldaban. Os números, as cifras de audiencia, todo Claro, facía sentir, que che e digo- ti tiñas que sabelo pola rúa, que eras un personaxe dos máis queridos. No, e sigo, quero dicir, eu na rúa eu sigo notando, sigo sentindo, vou ao teatro e enchense os teatros, e levo 8 anos casi facer un contido continuo en Televisión de Galicia, e iso é porque a xente te quere, porque a xente o pasa ben cando ti estás encima dun escenario ou nunha pantalla, pero bueno, que tampouco pasa nada, cada un decide o que ten que decidir, se o poñen nun cargo e ten que decidir dunha maneira ou doutra, decide ou hasta igual tamén lle mandan o que ten que decidir. Eu aí non me meto, nin quero nunca ter esa responsabilidade nin estar aí. Pero bueno, eu que sei, pois naquel momento foi así, seguramente tamén o volumen de traballo, o queime que tes, o tal, tamén che fai pensar as cousas de outra maneira e mira, pois xa está, paras e pero non me arrepinto para nada da decisión daquel momento, porque tamén é o que che digo, todas as cousas teñen os seus tempos. Eso foi e é maravilloso todo o que fixen en Land Rover, ou casi todo é maravilloso no sentido de divertirme moitísimo, paseino moi ben, a xente párate pola rúa e sigue dicindo a día de hoxe, joder, cando te boto de menos, eso é o máis bonito que pode pasar. Entonces, por eso volver, o que falábamos de volver, é que os recordos son 1000 veces millores, Bueno, que a realidade é mellor os recordos. E veches unha volta triunfal a Land Rover aquel día con Lucas Pérez, que eu non Porque sei, non contaba. non sei se era sorpresa, se realmente a sorpresa que se vía no plató existía de verdade. Quer dicir, houve unha sorpresa de unha hora antes. É verdad que entendo que eu se dirixe un programa ou presento un programa e nadie me conta de que está Touriñán aí fora despois de 6 anos que non ven ao programa e nadie me conta. Non, eu entendo que Roberto sabía, pero desde facía unha hora. Lucas non contou nada, nadie sabía nada. En canto chegamos ao plató, pois aí foi a revolución, non? Pero é verdad que foi unha noite así como moi de sorpresas e de cousa e de reaccións de tal, pero foi eso, quero dicir, foi un... Pero se fósemos ese país grande do que falábamos antes, con Coldplay por un lado e as cantareiras polo outro, Sí. este sería un momento histórico, eu creo que histórico do noso audiovisual, pero sería desas cousas que merecerían portadas digitais e noticias, estas cousas. Sí, supoño que sí, non? Non sei, e foi moi ben, eu creo que foi por lo menos a mí o que me chegou por redes e por tal, non sei se foi portada de nada, pero foi Nun como... país normalizado Foi sería. como unha sorpresa, que guai, que ben, que non sei que, e joder, eso tamén che agrada un montón, que a xente te bote tanto de menos, ou esa sensación cando volves a entrar naquel plató e como se pon o público e todo, pois son medallas que te vas colgando, sabes, e que dan moito gustiño.
Pero foi así, foi por culpa de Lucas realmente, porque eu, como che decía, son máis de fútbol que de... Eu son máis do por casi que de fútbol tamén. Ibache decir eu. Joder, para min nese momento eu considero o meu amigo, ainda encima el foi moi xeneroso comigo en todos eses momentos difíciles e cando pasamos ben no ascenso en todo ese tempo, e tamén esta cousa de aguántame o cubata, no? É que non hai collóns de Lucas, ti non tens huevos a vir comigo a tal, o que o? Por veña, vamos, esa semana, eses días, e di, pois claro que vou, e logo, veña. E foi. E foi así. Oye, e daquela serie que quedou aí no limbo, soubose algo? Hai posibilidades de No, recuperala? estará- Era de supoño que- vaqueiros? Non era de vaqueiros, era de... non sei se contalo. Sí, non se fixo nada parecido. Era de un tipo que descubría que era fillo de Fidel Castro. De cando viñera con Fraga a facer aquela queimada e a visitar o rollo de Lugo, pois que deixara aquí unha semente, Fidel, e daquela tiña un heredeiro en Galicia. E era unha comedia, creo que maravillosa. Pasa que é o que che digo de... A sensación é que moitas veces valórase menos o talento, a creatividade, que outro tipo de cousas a nivel de contratación. Vai. Entonces, pues, bueno, foi así. Decidiron así e perfecto. E supoño que o terán, ao mellor tirárono, pero está ali aínda, no despacho, ten que estar no despacho. Pois que miren, agora que están cambiando xente, Sí, pois é un momento para sí, que miren a ver que cousas darlle unha volta, sí, A idea está aí. Eras tío fillo de Fidel? Sí, Bueno, de fillo de Fidel non fixaches, de Fraga sí, de Fraga sí, tío. E como foi iso? Moi ben. De verdad que estou, joder, foi unha paseino tan ben, mira que é un personaxe pequeniño, que foron poucas sesións, pero encantoume, ademais facer un personaxe para unha serie de Movistar, para non sei que, decía como, joder, que me encantaría pasar a historia como o primeiro que fixo en ficción a Fraga, sin ser nun sketch, sin ser en parodia, sin ser non sei que, eu non sei se hai... E que creo que xa o es. O primeiro. E me parece un personaxe tan interesante, quero dicir, podemos estar alonxados do que políticamente pensamos os dous, ou máis ou menos cercanos en certas cousas, ao mellor vendo o que veo despois, pero é un personaxazo para facer. Para mí foi un regalazo e divertíme tanto facendo, sobre todo o tempo que non estábamos rodando, porque eu estaba vestido e estaba todo o tempo era Fraga, todo o Seguía tempo. sendo, E a xente fixeches un ali- Stanislavski, meteches no papel. Era un show. Pedías o café con voz de Fraga, esas cousas, sí. Maravilloso, de verdad, pasei moi ben. Aí o difícil debe ser non caer na imitación, unha parodia, non? Sí, pero bueno, o control realmente aí e tiñano moi claro que, aínda que é unha serie así moi alegre e moi tal, non queríamos imitar, nin queríamos parodiar, nin queríamos nada. Non queríamos ser igual, tiña que recordar e non pasarnos. E creo que está, eu hasta deso tamén, poucas veces cando me vexo, pois me gusto, e creo que está ben o que fixen de Fraga, creo que está ben feito. Mira, que parece así de tal, de creerme, non sei, pero creo que é un traballo que está ben feito. E mira que curioso, porque se un repasa os traballos que fixeches en plataformas, en series, daba a sensación de que a comedia era só para nós. Como que o Tauriñán que andaba por fora tiña outro rexistro. Sigue sendo, creo. Sigue sendo, Teño sí. esa sensación. Tens que Sí, convencelos no, tens que aínda convencelos non- de que é un tipo que pode Ainda facer non, rir. sí, ainda non fun capaz, porque sí, pois as cousas que me están saindo casi todas é ao revés, é de drama e hasta de cabrón, de malote, ¿no? perdón, de fillo Sí, de puta, sí, non sei hasta onde se pode decir palabrotas, pero de mala xente. E entón está tamén moi guai para min como actor, como profesional desto, que chegues a lá e te vexan dunha maneira e que veñas aquí e te digan, ti faz de malo, pero eu non o creo, que ti és bo tipo, eu non me creo nada, sabes? A mí non me pega, e ao revés. No outro lado, joder, por exemplo, a Veiga, cando presentou o casting en Antena 3 ou en Antena 3, en Amazon Antena 3, non? O casting para facer pequeñas coincidencias, e viron o meu nome, os de Antena 3, que viña de facer Fariña, e digo, como Touriñán? Touriñán haciendo comedia. E Javi doulle a risa porque pensou que era de coña, que yo estaba dicindo como con retranca. Era un tipo de Madrid, ali non, deso non hai, non teñen, non? Teñen outra cousa, pero retranca non. E fixolle gracia, pero dixo, joder, mira o que me pasou, que guai isto, non? Que pase. Eu, para el, para moita xente aquí, pois, donde podo fazer máis ou donde sí, tal, para facer comedia,
E alá é ao revés, é onde me ven máis como comedia, que raro, non? A ver se te van a encasillar, Zaira, que sempre di, por que non me ofrece unha película romántica, por exemplo? Bueno, pero hai, creo que Pazaera é outro exemplo. A Zaera canta comedia fixo aquí. Morris canta comedia fixo aquí. E claro, eu sempre digo tamén, ollo, cando un payaso se pon serio, pode ser o que máis medo dea do mundo, non? Mira, It, non? Pois eso digo. E entón, pues, bueno, creo que, bueno, é o de sempre tamén por botarnos flores aos que temos a sorte de que nos deixen xogar as dúas cousas, para min Mentres estás facendo de malo, de cabrón por eses mundos, é fantástico. aquí estás facendo rir a todo o país e, por exemplo, xa non falamos só da tele, no teatro tedes récord absoluto, non? Con Somos Criminais, eso é así? Pois eu creo que sí, según os datos da SGAE, que é quen leva os datos Eu non llevo levar a contraria as GAE. Claro, e na venta de entradas e é verdad que ao millor vendéronse moitas entradas aquí que en algún momento que non pasaban polas GAE, non sei. Pero Tampouco se poden dicir esas. pagando impostos O sea, en aso desos que máis audiencia tivestes. Sí, como espectáculo teatral creo que, bueno, decíannos cando pasamos das 60.000 que nunca un espectáculo en galego pois tuvera tanta venta de entradas, que fora o espectáculo máis visto, máis mercado, o que sea. E non sei, velo no teatro aínda hoxe, despois de 3 espectáculos, levamos 3 de Somos Criminais, sigue sendo increíble a cantidad de xente que ven ao teatro e é un gusto sobre todo porque o que pasa con eso é que che dá unha liberdade para poder facer, dicir e crear o que queiras. Porque cando hai diñeiro que che pon outra xente, pois ao mellor hai que ter cuidado con isto, hai que ter cuidado con aquelo, ou despois ao mellor non te contratan, ou ao mellor ao meu concello non podes vir porque esa obra é de non sei que. Pois nós, por exemplo, o que facemos é temos a sorte de grazas ao público, grazas a que ven moita xente a vernos, pois ti alquilas un espacio e ti ali fas o espectáculo que che dé a gana. A quen lle guste ben e a quen non lle guste mal. Con que nos saiamos felices, xa está. Pero E iso é a hostia. Teste visto en esas circunstancias de incomodar políticamente? Non, Porque non bueno, é o teu tampouco un no, humor eu creo que non, podes facer un comentario que guste máis, un comentario que guste menos, pero, por exemplo, tampouco vai co meu estilo, que eu sempre digo é que se pode decir calquer cousa, depende da forma co que a digas e desde onde o digas e hasta onde o queiras tomar a ben ou a mal, pero intento que o meu estilo sexa sempre amable, facer comedia, que aínda que sea para decir cousas que non se podían decir, pasaba moito con Mucha desde o primeiro momento, parecía unha señora que non se enteraba moito das cousas e que metía a zoca todo o tempo, pero estaba tirando cada unha que nin diola. Entón, pois a mí nunca me pasou, teño que decir que nunca me pasou que alguén diga no, que non veña aquí polo que conta ou polo no meu caso, non. Sí. Iba a decir, eu creo que a Carlos sí que lle pasou, por exemplo. Sí. Incluso na propia TVG lle chegou a pasar. Sí, eu creo que sí, é o que che decía, que houve moito tempo que non nos chamaban tamén por momentos e por situacións entendo que el viviu e por decisións propias do que defendía, hacia onde defendía, como defendía tamén, porque é o que digo, ti podes máis ou menos dar a entender o que pensas, o que dis, intentar ser provocador ou intentar facer unha crítica, pero depende da forma, pode ser máis amable ou menos amable. Entón, pois, eu que sei, por eso digo que lo mellor implicouse máis en algún momento e alguén dixo, ui, cuidado, que este tipo é perigoso. E, hostia, decir que eres perigoso facendo comedia, pois bueno, é o que falamos e que se debatiu tanto tempo de os límites do humor, que é algo tan... Que crees que hai? Eu creo que os temos cada un. Quero dicir, ten cabelos, pero non son universais, non, cada un ten que ter os seus. Eu teño uns límites do que me fai gracia e do que non me fai gracia. Creo que ten máis que ver o receptor que o comunicador, digamos, nestas liñas, non? E ti tens que poñer as túas liñas de isto faime gracia, isto non, e hai cousas que ao mellor alguén lle fan gracia que para min son ofensivas, entón aí é que se non fai gracia xa non é humor, xa non lle podes chamar humor, xa cambiamos de termo, non? Entón, por eso digo que creo que é máis unha decisión da liberdade, do que está escoitando, do que está vendo, do que está recibindo a mensaxe, de cambiar de canal, de non pagar unha entrada, de non sei que teñas que decir proíbo este home.
E sobre todo eso, pode che facer gracia ou non facer. Entón, se non che fai, non é humor. A liña é esa. Ti contasme algo, eu sorrío, estás facendo humor. Se fago, pois eso non é humor. Ainda que ti creas como creador que estás facendo humor, non é. E ti, cando dis que tes os teus propios límites, tes claro cousas coas que non farías humor? Ou é algo que simplemente sae, non che sae No, facer os humor con límites esas do que cousas? me fai a min gracia e do que non me fai. Eu creo que se pode facer humor con todo, con casi todo, depende da forma. O xeito, esa palabra tan nosa, podes ter xeito para facer as cousas ou non ter xeito para facer as cousas. O decías antes que eras máis do Depor que casi que do fútbol, non? Sí. Sí. E de onde o Depor, según ti? É da Coruña. A Coruña. Sí, con A, sin a L. Sí. Sí. Eso, ti Sí. tomaches parte nesa campaña. Sí, eu tomo parte en moitas campañas de moitas cousas e líame para 3000 cousas. Custache dicir que non ou que? Cústame moito, Sí. moito dicir que non. Estou aprendendo, é verdad que estou aprendendo, pero cústame moito dicir que non. E me parece unha campaña que imos tardísimo xa. Imos tardísimo e, bueno, o que están facendo os rapaces e as rapazas de aquí tamén se fala toda esa tropa, fantástico a todos os niveles, pero no tema do deportivo é que aquí xa está, xa está. Bueno, de canto tempo tiña que estar. Se arrancaban a L das plantas en Alfonso Molina fai 20 anos ou 30, a quitar Pero volvía a medrar quitar esas. ese L do... Volvía a medrar, pero por eso digo, pero bueno, eu non sei. Eu son da Coruña, é que xa vai xunto, é que non fai falta poñerlle nada. É Deportivo da Coruña. Entón, pois, No, 18, porque os rapaces de aquí tamén se fala, tamén non só colaboran con iniciativas como esta, senón tamén os subimos o vagón, aínda que se sí. sea en espírito. okay. Teñen algunhas cousiñas para preguntar. Viña, Sí, por suposto. animaste. Sí, por suposto. Ya sabes que eles teñen moito menos filtro que a min aínda, Fantástico. A ver. Ola Touriñán, somos Darío, Elías, Julieta e Menciada. Aquí tamén se fala e queríamos preguntarche se ti eras o vacilón da túa clase. Serás o vacilón da vacilón. túa clase. Pois é o que falaba antes, non teño un gran recordo de ser, é verdad que podía ser o que argallaba, o que liaba para montar cousas, para facer cousas. Eu non teño recordo de ser excesivamente simpático nin o vacilón. Seguro que tampouco era dos máis osos, pero non teño ese recordo de ser o máis simpático, non? Non sei. Igual se estuveran aquí compañeros meus da escola, pues, como que non, joder, que claro que eras ti o que facía os chistes, o que facía o non sei que, pero non, de verdade que non teño ese recordo, non creo que fose o máis vacilón da clase, non creo. E hoxe en día a xente bota de menos que fora do escenario, fora do personaxe, esas máis vacilón. Non sei se o bota de menos, pero sí que mo di moitas veces, ui, que serio. Pois esta xente que se xa chega a unha foto, un non sei que, ou que intenta falar contigo e di, pero, ostras, que serio eres, non? Ou que... E di, sí, é verdade que eu son máis así, pero que non sei o que me pasa cando me subo a un escenario. No? Houve un tempo que eu non entendía, víame actuando, víame tal, e di, pero isto todo de onde sale? Por eso digo que o teño dentro... Era unha cousa, sí, no, e, joder, son super soso. Digo sempre, son un toxo. Son un toxo, pero podo dicir a miña familia, son insoportable moitas veces. Na casa non é todo o tempo jaja, nin jiji, e a canto máis son máis vello, pois peor aínda, non sei se é pola idade. Pero sí que non teño nada que ver no meu día a día. Joder, vos coñecesme e ves como son. Así que, non sei, hai xente que é máis parecida ao personaxe de despois, non? O sea, van ter razón os de Madrid ao final. Que vai facer con este home comedia? Non sei se teñen razón, pero tamén é máis fácil facer eso porque é o que, como son, sabes, se me teño que poñer serio e tal, creo que é moito máis sencillo que facer comedia. Facer comedia creo que todo o respeto... É máis difícil que facer drama. Sí, falase moito desto, pero Pero logo dá a sensación, sin moito embargo, de máis que ata que non fan drama os actores non os toman en serio. Pero porque non se valora. Quero dicir, non se valora... Non sei por que non se valora a comedia. Creo que hai unha trama aí contra os cómicos, sobre todo polos máis dramáticos. Hai unha conspiración dramática como non son contra a capaces, comedia. non son capaces de facer comedia, toman como couso de nivel o drama, non? O drama, o cine dramático, series dramáticas, é como todo máis intenso, máis tal, hai que darlles premios, hai que darlles non sei que,
porque non son capaces de, a gran maioría non é capaz de facer comedia. Vai ser Isto que non saia daqui. No, isto non chegará a creo ningún que é lado. un rollo así da industria. Pero mira que non me sabes? preguntei moitas veces, por exemplo, por que tiñas 8 nominacións ao Mestre Mateo ningún premio. Creo que empezo a entender, pola conspiración. Non sei, sempre buscas culpables cando non ganas. É como no fútbol, non? É culpa do árbitro. Pois será culpa miña, quero dicir, é culpa de que tamén de que os premios son, non sei se son xustos para o que gana e inxustos para os outros todos que non ganan. E sempre che ilusiona estar nominado. Os primeiros anos eu tiña esa cousa de pois igual mo dan, agora xa é un rollo de digo en serio, xa é unha movida de joder, bueno, outra vez. Está guai estar nominado por unha cousa, por qué? Porque estás traballando. E se estás nominado moitas veces é que estás facendo moitas cousas. E encantaríame levar premios, encantaríame que me deran premios, por suposto, mas non vou decir que non, por suposto, pero xa lle quitei, funlle quitando o romanticismo de que guai se mo deran. Baste facendo duro por dentro. Baste hormigonando. Non hai dor, non? Baste facendo duro por dentro e de dame igual. Estou che vendo o carácter de Wester xa, Como... Veña que temos unha preguntiña máis. Pedimos saber, cal é o número de teléfono máis exótico que tes no teu móvil? Más exótico. Máis exótico. Que entendemos por exótico? Claro, non sei. Para ti que é o máis exótico do que tes? Hostia, pues estaría guai ter o teléfono de quen? Yo voy a decir Celia Cruz, pero está morta, perdón. Sí, eso sería... O de se consigues que Bonnie chico M, o de toda esa xente que coñecín en algún vivo, algún vivo. Bustamante. Está vivo. Máis exótico, non sei. Non sei, teño teléfonos, non sei, eso, de artistas, de algún político tamén. De algún político? Sí. De que político? Pues teño de varios. Teño teléfono, non sei, de Feijóo, de Yolanda Díaz. Dos dous? Dos dous, sí. Temos un grupo de WhatsApp. No, no, teño, sí. Pero usáchelos? Sí, claro. Home, deronmos eles para algo? Pois, Ou ese rollo de queda como números e tal, desos quedas un número, pero logo... Pois sí. Por exemplo, Feijóo doumo cando marchei da Televisión de Galicia, porque me chamou para saber que pasaba. Ah, en serio? Sí, estuve con él e conteille, e bueno, e tampouco pasou nada, pero conteille. Vamos falando de moitas cousas, dos fillos, de Fariña, de un montón de cousas. Temas comuns. Temos rapaces, todo eso. De Yolanda Díaz, por exemplo, cando estive en Madrid, como ela tamén estaba, pois quedábamos moito bueno, de vez en cando para cear ou para tomar viños con outra xente galega. Eu creo que vin en Fariña, no Estrea tamén, non? Na Estrea de Fariña, no teatro. Feijóo foi vervos ao teatro? Feijóo, no, creo que no. Non saía na obra tampouco. Non sei. No, creo que no. Non sei, non recordo, no. Bueno, Marcial Dorado salía, entón supoño que Feijóo tamén saldría, sería o guiño da lancha da foto da cremita. E non sei, e algún máis, eu que sei. Pero cando marchases a TVG, Feijóo non che dixo, non te preocupes, isto se Díxome, arranxo. pa 5 vos cae aquí, pero despois pasaban outras cousas, por eso digo que non entendo. Non entendo todos eses cargos intermedios, ao mellor son os que... Tal, Pero bueno, ele sempre dixo que el na TVG non mandaba nada. Sí. O sea, igual chamou a título persoal. Non sei, pero Sabes? ao mellor el non mandaba, pero mandaban os que ten de arredor e siguen mandando, por eso mandan, quero dicir. Mandan os que mandan. Entonces, pois, ao final é a tele que le xestionan e van mandar. É así. Bueno, é así. Quero dicir, ojalá non fora, pero é así. O de Marcial non o tes, non? O teléfono. O de Marcial non. Non. O de Marcial non. Teño algún de outros, pero eso prefiero non dar nombres. Claro. Non, máis que nada porque Pero tamén vanche pedir o número igual. No, e porque, joder, despois para Fariña xa non tanto, pero para Clanes, agora que fixamos en Clanes, pois Telo por documentación. por documentación, Claro. con algunha xente que falamos para para eso, para o traballo como actor de, joder, e isto como se fai, e outro como fixestes, ou cando tu eche na cárcel, como foi, por qué, como, bueno, este tipo de cousas, de curiosidades, de ser curioso como actor para o traballo, ¿no? Claro. Oye, con Fariña conquistastes o Estado, con Clanes o mundo.
Con Clanes, con Fariña foi fantástico. Decíalo ti antes xa ca serie e despois ca obra de teatro foi todo un camiño maravilloso, pero ca serie foi unha serie, decíalo antes, dounos un salto a moitos de que nos coñeceran fora de Galicia, pero fixo moitas cousas tamén por Galicia, polo galego, aínda sin ser en galego, polos acentos, por poder traballar con acento dun lugar. Foi a primeira gran serie que se atreveu a facer eso e que funcionou cando era todo, no, neutraliza, no, que non se note onde Que se sean todos de Valladolid, non? Sí, que sean que sí, pero que non se nota, bueno, niño, tal, eso non, porque non pode haber un abogado ou un médico que teña acento galego. E foi un paso adiante increíble no audiovisual, creo, para poder facer series que teñan espírito tamén e que sonen a lugares, non? Foi o primeiro paso, despois veu Patria, cos vascos, sí. Bueno, pero foi... E que iba a decir, e Clanes, por exemplo, foi unha maravilla porque non contábamos con que unha segunda temporada, e sempre digo, joder, a ver se... Non, de produción xe che dicían, funcionou maravillosamente. hai unha temporada e isto se acaba e tal, non sei. Funcionou en todo o mundo. Como se chamaban por aí fora? Non era Clanes, non? Como chamaban? Era Gangster Guns of of Galicia, sí, Gangsters de Galicia, o Guns of Galicia. Ainda encima son series que te divirtes moito facéndoas. Quero dicir, poder andar nunha planeadora ou nun todoterreno ou pegar a xente, estas cousas que non podes facer na tua vida a diario, pois é moi divertido de rodar eso, tío. Contigo tiña que ir ben porque ti sempre fuches de Clan, o sea que estabas predestinado xa. Sí. Veña, aquí imos coa última, a ver. A ver, o máis importante, tortilla con ou sen cebola? Ela di con, ti sen, eu tamén. Eu sen cebola. Xa somos dous. Eu botar cebola e cebola, todo sabe a cebola. Cando lle metes cebola, encántame a cebola, pero se metes cebola, todo sabe a cebola. Cambia, a tortilla é patacas e ovo e sal e aceite e punto. E xa está. Sí. Ben, Para mí sí. Encántame que rematemos a entrevista con un punto de acordo como Sí, este. sí, totalmente. Ti és moi xogón? Moi xogón aquí. Gustache Moito, xogar? moito. Gústame xogar e gústame sobre todo ganar. Xa. Pues Sempre, vai gañar, complicado. sempre. Vamos a ver se o consegues, que temos Sí. o xogo do vagón aquí a vuestra. Ouri, temos aquí a Carmen Méndez. Dame a sensación de que vos coñecedes. Moi boas, Carmen. Non Non nos levamos nada ben, Non. É do Celta, imagina. Pois entón vai ser perfecto. Creo que buscamos a persoa perfecta te para crees. este xogo, porque Carmen é a que se vai encargar de dirixir o xogo do vagón. Veña, non sei que tal de xogos de mesa, Touri, se che gusta. Moi ben, non? gano sempre. Gana sempre, Sí, pois sí. a ver este. Benvido ao xogo do vagón. Aquí temos un tabuleiro de xogo que como vese como tren, o noso tren, no que estamos, pero que na realidade é como o seu espello negro. Estaba deste Luís viaxando no tren tranquilamente. Moi Ían tranquilos. 75 persoas máis, Estiveron caladiñas toda a charla. O sí, tren bastante. completo. Estaba desconversando, todo moi ameno, pero de repente escoitouse un estrondo fortísimo Notáchelo. Sí. e o tren freou de golpe na escuridade dun túnel. Estades atrapados nun túnel. Levades 8 horas atrapados, sen contacto co exterior, totalmente incomunicados e a escuras. Normal que diga que xa empeza a ter fame. Empezas, As claro. tripas xa A situación non pinta ben. É delicada, é delicada. É sí, delicada. sí. Eu con fame, cuidado, Sabes esta peli do avión? Sí. Pois pode ser nun tren. Pois cuidado. Por eso non nos atrevimos a buscar un avión para. No. E por se fora pouco, aquí a persoa que teño aquí a miña dereita, que normalmente é boa persoa, normalmente. Os días pares. No, así, algún día, pois converteuse así de repente porque se lle cruzou un cable nun axente do caos. Eu creo que incluso pudo ser responsable deste accidente. Eso non o sabemos. Non hai forma de demostrarlo. Non hai forma de sabelo. Pero o que sí sabemos é que ti tes que intentar ir pasando probas, ir pasando por todos os vagóns e chegar á locomotora, e el vai se encargar e vai facer todo o posible para que non sexa así. Para que non saias do túnel. El vai querer que quedes aí atrapado. Vale. E despois hai outra cousa importante que é o índice de supervivencia, que é o que ves aí co coello branco, que agora estás a tope de índice de supervivencia, pero conforme falles preguntas ou perdas tiradas de dados coa xente do caos, pois iso pode ir a menos. Que me fai máis gracia, vale. Estaba como comendo, tipo, como de estado. Digo, Tiña fame como a ti. ao final se chega aquí xa o deito, vale? Exactamente, pois O do como cuello chega é aí... un homenaxear de bullo tamén, non? Sí, é a filla da verdade. conexa, home, claro que sí. Estaba todo pensado, Así me gusta, Pois moi mira, ben. se chegas, vas perdendo puntiños, se chegas aí a cariña que simboliza a xente do caos, antes de pasar as 7 probas do vagón e chegar á locomotora, xa sabes o que pasa, non? Que te quedas atrapado no túnel
para sempre. Xa E máis. non queremos iso, verdade? En principio non, Vale. teño que volver a Pois casa que me avisei que volvía. Pois podemos empezar. Primeiro vouche dar esta carta, Okay. que é a túa mochila de xogador. Metinche un cartón de deleite e un paquete de mariñeiras da Veiga. O almorzo está Que resolto. cuidado, para a fame que tes, Para mira, xa está sobrevivir. solucionado. Ah, de carajo, sí, claro. Pero agora tesme que decir que outras 3 cousas queres levar na mochila. Pois quero levar. Un libro. No, en principio no. principio non. Quero levar unha parrilla. Unha parrilla. Pero de que mochila falamos? Ah, A mochila no, de Doraemon. A mochila. Perdón. Non é unha mochila tan grande. Ah, vale, dime de que É unha dimensións. mochila así, bueno, dimensións básicas dunha mochila normal de deporte, que sei. Teño que levar cousas ou persoas ou que teño No, que levar? 3 cousas. Tres cousas. Persoas xa van no tren. No tren. Sí, pero Levaría. na mochila. Levaría. A grella non, non. Claro, non valen un teléfono, estas cousas non valen, entendo que non. Ou Sí, vale un teléfono para Vale, un poñer teléfono. música, para Sí, enredar. claro, sí. Levaría un paquete de pipas. Un paquete de pipas. Levaría Con sal ou sen sal. de Facundo. Non, De Facundo. Aí non hai debate sobre aí eso. non. Un paquete de pipas. Pero será moita sede, levas 8 horas encerrado. Pero levo leite. Que leite, o millo para quitar a sede é para cando che pica un pemento é leite. E levaría uns chourizos, por exemplo. Uns chourizos, vale, uns Chourizos. chourizos. O pan, un bolo de pan. galletas. No, prefiero pan. Paquete de Pan, pipas. pan. As pipas para E o postre. Quita o teléfono. chourizo, No, quita o chourizo, pan, pan, un bolo paquete de de pipas e o teléfono. Sí. Esas son o teu equipamento, Sí, aparte do sí. que xa che metemos nos. Vale, pois, Con eso chegas a fin do mundo. con eso vamos. Pero para conseguilo tes que superar na tirada de dados o axente do caos. Para conseguir todo ese equipamento. Se non o superas, vai che quitar unha das cousas que elixiches. Veña. Vale, entón veña, tira os dados. 4, 9. A ver, que non é moita pasa, cousa. Luís? Non é moita Non é cousa. moita cousa, non. Uf, 14. Sóbrame un dado. Sobrante. Pois que lle quitas? Que lle quitamos? Vendo a cara de felicidade co que o dixo, eu creo que che vou quitar o pan. O pan. Ui, Tobi, non sei, Terrible, vai ser E terrible. ademais, Isto cando fas dieta para mí é o peor. Quero dicir, o isto quitar de do cando che quitan o pan, non? A mí quitamos patacas ou outra cousa, non teño problema, pero pan. O pan non. O Pois que pasa é que postos a quitar ou non sair con 3 cousas na mochila, eu creo que temos que quitar un punto de supervivencia. Claro, ia che decir, Luís, Sin con pan. ese equipamento que ten global... Un ou dous, que sin pan non Ten vale razón, ninguna. dous. Dous, Vale. Pois entón, así vas comenzar o show con 2 puntos Vou menos contra min. de supervivencia. Creo que Pero me as historias boas son cando se remonta ao final, sabes? Eso é esas? verdade. Aí se lle ve o deportivismo, Pois xa está. Pois nada, así comezamos. Pois entón xa podes roubar a primeira parte, a primeira doulle a carta. volta, verdad? Dos a volta e sitúela aquí. Mira, é un tipo aí... Ai, Un niño contento. unha nena. Unha nena. A carta da crianza. Oh. Sí, pois contoche, no tren viaxa unha crianza que non para de preguntarche que pasa, que está pasando, está asustada, porque estamos parados aquí, porque está todo escuro. Claro que non pregunte canto queda Canto moito. queda. Sí. Claro, e decidiu por algún motivo que ti que ño ten que explicar. Ujú. Como yo contas? Que lle dirías a esa nena? Como como se ti foras unha nena que Se yo conte Ela é a nena. Eu son a nena. pois é moi fácil, tranquila, non pasa nada, estamos nun túnel, pero é un problemiña que ten o tren porque fai estas paradas para facer esta cousa como de misterio, non sabes? Entón, ti agora non teñas medo. E se queres, viñeche con alguén? Tes túa nai e toda a túa familia? Sí. Pois vamos facer unha cousa, vamos meter un susto. Eso gusta moito aos nenos. Aos nenos todos gusta moito o tema dos sustos. Vale. Entonces ves comigo. Vale. Vamos meter un susto a tua nai. Vale. Que se vai cajar viva. Moi ben. E se non entende así, os nenos da hora, deixo yo o móvil e poñolle vivo pa lula. Opción B. Porque eles con móvil enredan moito. Moito, sí. A ver, eu penso que a explicación non estivo mal, pero aquí o axente do caos ten que decidir A se ver, lle convence a explicación. Por favor. E se non lle convence moito, tedes que facer unha tirada de dados. A ver, eu non sei. estaba disposto a que non me convencese. Sí. Pero entre que eu son moi fan dos sustos e que de un plan B, eu creo que... Eu creo que... Veña, va, decidimos cos dados. Pois cos dados decidides. Pois veña. Ves? Uf. Ves? Dalle aí. Notábase. Notábase que os dados... Xa marcho. Bueno, onde vas? Mira que paliza, moi ben. A ver, moi Moitas ben, cousas. Touri. Cosas Non perdiches Estaba puntos claro que e fixera seguimos ben. avanzando. Claro, Fixo moi ben. Os dados deronlle razón, así que
Seguinte carta. Acollo outra. Claro, e O para poñendo coello non aí. colle enerxía nin nada, non? Nada. Non, o coello recarga. único... Solo vai para atrás. O coello Solo vai para atrás. Bueno, vai pode para haber algún momento no que vaya para diante, Pode pero ser, é vale. difícil. É difícil, Normalmente vale. vai para atrás. Isto que é? Comida. Sí, Llama pouca. está vinculado ca comida. Como sabes, ti xa levas leite, mariñeiras, bueno, pan agora xa non. Pasa, non? Pero leva pipas. E leva pipas, levas moita comida. Pero claro, non todas as persoas na viaxe levan comida. Hai xente que non ten nada. Entón, facedes unha asemblea para decidir se colectivizades todas as provisións que haxa ou non. Nesa asemblea, ti que votas? Colectivizar sí ou non? Eu sí. Votas que sí, moi ben, non? Esa votación. Calquera outra alternativa. Vale, calquera outra alternativa, ao mellor perdías puntos, vale? Pero con esta non, entón sigues avanzando e guardades todas as provisións xuntas, pero debátese outra cousa, se ten que haber alguén vixiándoas ou non. O sea, ti que opinas? Que creamos un servizo da orde onde alguén está vixiando esas provisións e vai ou non? Para min non sería necesario, pero Mira que pode pasar moito tempo, que a xente con fame é capaz de facer calquera cousa. pero que vixía mesmo tamén, dixeches, o Pero a que ti vixía e vivimos nunha sociedade que o vemos bastante claro, que vixía das cousas que son de todos, a verdade que tamén normalmente apaña. Xa. Entonces, Vale. pues, Entón ti non pollerías a ninguén. No, Pois vamos comprobar se gañarías esa votación cunha tirada de dados Veña. coa xente do caos. A ver Pues se tira ganas ti esa No, votación. por favor, primeiro invitado. A ver que pasa. estou tirando bastante ben. Está, Caramba, Creo que veníamos dados cargados. A ver, Habría que sumar, pero creo que ganei. 12. Gañou, Sí, Tiña un estivo aí, seis. estivo aí. En fin, Sí. Gañache la Non votación. Por un. sumastes. Por un. Por un é como se o ganas por 8. Eso é certo. O importante O gaña. importante é gañar. Importante Pois gañar. seguimos avanzando. E saco outra carta? Sacas outra Veña. carta. Veña. Pregunta. Que nervios. Pregunta. A primeira liña de alta velocidade de Galicia data de opción 1, 2001, Ujú. opción 2, 2021, opción 3, 2011. 2021. Ai, no. No, Pero no. real, quero dicir. Sí, de pero, verdad. Non hai ese que o digan, ano- inauguramos a alta velocidade No, e pero despois non existe, non de alta iba a alta velocidade, velocidade. no 2021 é o ano que se uniu Ourense con Zamora, pero no 2011 uniuse Coruña con Compostela con Ourense, e xa era alta velocidade. Xa era o qué? Alta velocidade. Eu viña no tren e non é alta velocidade. Alta velocidade. Así Bueno, que se queres considérase tiramos os dados, que pero que non podes decir, sí, inauguro esta alta velocidade e despois vas a 60. Non Bueno, podes. pero en Estás teoría era alta impugnando o resultado velocidade. Estás oficial. impugnando o resultado. Un punto de supervivencia menos. Quítalle aí un punto de supervivencia. Xa o quita el, mira. Xa o quita el. Mira Moi que ben. gadiño No, hai. está sendo moi legal, Ah. Pois seguimos, entón colles outra carta e seguimos avanzando a ver A que ver. pasa. Ala. Que isto A miña. Uf, é a carta do axente do caos. A carta de Luís. Mm. Luís vaiche pedir algo e se non o faz, perdes xa 2 puntos de supervivencia. Se o faz e non lle convence moito, tedes tirada de dados. Pero se o faz e lle convence todo o que fagas, pois nada, quedas así como estás. Entón non sei que lle queres pedir a Touri. Eu creo que en vez de a Touri, podíamos pedir a Mucha que me convencese para que a Touri non lle quitemos máis puntos de supervivencia. Pois veña, a ver. Esto estaba xa... Non sabíamos que iba a traer, Non sabíamos. Pero mira que ben veo, E vai, Aí vai, a ver. É unha A ver se me acordo. É unha cousa entre Muchas e Andocán, isto. Sí, É unha cousa un rollo extraña. Capitán Pirata. Falta máis gafas, pero... A ver, meu neniño, ves como era a cousa. Este non falaba así moi ben, era lucha, pero necesitaba os puntos de supervivencia, porque os do carné quitaronmos todos. E tiña os do Eroski, tiña o Eroski para as potas, sabes? Non se pode decir marcas, non? Potas, non Pas se un pode. pelo. Ai, que recuerdos. Ai, que cousa. E necesitaba os puntos, meu neno, porque son pa unha cobertería. E necesito os puntos, non mos quites, vale? A ver, ese movimento de ollos final estivo Sí, moi ben, hai que sí. recoñecelo. Eu creo que imos decidir cos dados, pero me vouche dar 3 puntiños. De marxe. Un por cada movimento de ollo, así, dese final. Dasle 3 puntos de Non me ventaja. acordo de moi ben vantaxe. como... Non falaba así, pero teria A que repasar. A mí- Mucha, non? Era... Bueno, Era un pouco máis nucha que mucha, non? sí, non, eu que sei. Era unha mestura aí de mucha. E entón que fago? Irás e Tiramos sumas dados, tiro e dados. sumamos 3, buf.
13, 16... 16. 16. E agora ti, eu creo que lle vas ganar, A ver, Era sí, de, home. era de xustiza, ves? Era de Os xustiza. dados van 6. contigo cando a cousa o merece. Sí, Isto sí. está clarísimo. Pois moi ben. O esforzo que fixen tamén. Seguimos cos mesmos puntos de supervivencia. Preguntaba está. antes, vai volver mucha nucha, mira. Mira, Mira, ti, de momento Que volve desastre, mucha. é mellor non volver. É que as segundas partes. Se non volve, quedas en puntos, Aí vai. Salvou Xavier, igual. a carta do escombro. Pois Do unha escombro? Sí. Como dos combos? Chámolle así. É unha viaxeira que É propón... pola carta, non é por É pola ninguén, carta, non é por ti, É unha viaxeira que propón crear un equipo para quitar escombro. Para intentar sair, claro, do túnel. Entón, o túnel está a escuras, tedes moi pouca iluminación, tedes as provisións que tedes, pero, bueno, non hai moitas. Entón, ti que crees que paga a pena o esforzo? Ti apóiala e sumaste ao traballo de quitar escombro e intentar sair? Que farías? Home, sí, de entrada sí. Quero dicir, polo menos pa de encargado. Quero dicir, sempre fai falta un que diga como hai que ir facendo, non sabes? Ajá. Entón eu sumo. Entón, ti sumaste, ti sí, queres... completamente. Vale, pois hai que tirar os dados para ver se ten éxito a operación ou non. Queres lle dar algún punto de vantaxe por esta... non sei, O encargado, pregunto. o que está mirando como traballamos No, demais, ningún. no, No, que está dicindo como hai que No, facer. xa. vale, a ver, venga, a ver. Uf, sete. Ves? Se soubera, decíalle, fai no ti. Claro. Xa, como sabendo que iba a perder, xa. Además, o encargado sempre tivo un termo que era este de encargadillo, non? Sempre se utilizaba aí ese... A ver. Uf, pois non sei ben a operación No, de teño quitar que baixar escombro. aquí No, a- espera, sí, pero sí. espera. Sí, vas perder un punto xa, Ah, pero no, pero é no, por outro por- lado, O por sea, onde? Aquí, estás facendo trampas. Estás Xa facendo trampas. No. Aí, so Aquí, perdese aquí. para aí, sí. Claro. O sea, saiuche en contra, entón volves cun dor de costas terrible. Cando che doen as costas, onde che doi a ti máis? Pois nas costas. Nas realmente. costas, Xa, pero- A cabeza noto normalmente. menos, pero na... En todas... Na parte baixa, na parte baixa. Pois ves que a parte baixa destrozada. Sí. Estás fatal, e doiche moito, e efectivamente perdiches un punto de supervivencia. vale. Pero bueno, estás aí no límite, Touri. Non podes... Isto no límite de chegar e no límite de morrer. Estamos aí xogando... Como as Xogando boas, no como as límite. boas historias. Esa é No verdade. minuto 90. Está. Aí, Pois veña, Outra pregunta. outra pregunta. Colles o tren na Coruña. Mm. Seguro que moitas veces o colles. E ves aquí en dirección a Vedra. Mm. E pola megafonía do tren anuncian unha parada facultativa. Que están anunciando? Un, que é na que se adoitan baixar os e as universitarias en Compostela. 2, que o tren ten que realizar unha parada por avaría ou atranco nas vías. Ou 3, que hai unha solicitude específica de recoller ou deixar pasaxeiros aí nesa parada. A terceira, non sei. Acertou. Moi ben. Sí, Pero sí. Antes impugnou, cando fallou, podía impugnar Sí, agora. agora que non acertou. impugnas, non, ahora non. acertaches, parada facultativa é iso. De Porque feito, eso sí que é objetivo. Claro. É Porque objetivo. non hai un dato dun ano. Non. Por exemplo, cando remataron as obras na Cidade de Cultura? Remataron. Por eso. Nunca. De feito, a parada de Cerceda Meirama, que hai cerca de Coruña, é unha parada facultativa, Facultativa. que o tren regional só para se hai Se hai un previas pasaxeiro que peticións. ten que baixar aí. O Ese regional, non- o de alta velocidade non para nunca. Non para. Bueno, alta velocidade velocidade. quero velo eu ainda, a día de hoy. Vamos Quería che ver eu mandar onde o está 2011. o de alta velocidade, Onde ven o dato. porque ainda non colle velocidade hasta chegar a Cerceda desde a Coruña, non colle velocidade. Que desde Cerceda a Coruña ainda tardas tanto como chegar a Santiago casi. Iso é certo. Ah, moi ben. Pois nada, seguimos avanzando sen A perder última. puntos. A última carta. A ver, que che toca. Pues xa cheguei, Xa chegaches, sí. claro. Que Además, chegou como sorte, estrela. que sorte. Como estrela. Porque o comodín, a última xogada do comodín é, pois se che tocase antes poderías saltar unha, ou se algunha das probas non pasas, pois poderías utilizalo, pero tocarche aí xa ganou. Xa ganaches, Touri. Sí, Xa te non teño salvaches. que De decirlle- feito, Óscar Puente xa avisou en todas as redes sociais Sí. a liberación do tren do túnel. Está avisado por Está Twitter. avisado. Pero non será que agora lle teño que dicir a Luís que faga algo? No, a ver, non sei, se a xente do caos está disposto. A ver, A ver, que como gañador tes unha como prerrogativa. gañador, veña. Tens que A ver. fazer de mucha. De mucha. Non vou ser capaz nin de atalo. Espera, aquí ainda vou conseguir. Sí, está medio atado xa. Sí, espera, A ver, podo desfacelo. No, fíxero dúas veces, deberías atalo ben. Mira, só tens que facer de mucha, Mira, as gafas pero teños. atando ben o pano. Desato e intenta facer de mucha. Só E poñer o pano. Só poñer o pano. Eu era dos que suspendía manualidade sempre, Íbamos ben.
E ahora, así. Outro, doble nudo, 2, porque Ah, así sí. non chega. desfais. Sí. Pero bueno, como vimos telo pouco, igual la apañamos, ¿no? Perfecto. Co pañuelo as gafas, ese... Vamos a deixar o conexo onde está. Pois parabéns, que Maravilla, moitas ganache. gracias. Moitísimas gracias Joder, a ti. a mí extraño non ganar, pero... Pero ibas a enfadar se perdeses, eh? Sí, iba a No, marchar. no, Sí, teiche houbo- momentos Eu tamén de... vin que facíades porque non perdés. A ver, houve momentos No, é así, verdad. algo de tensión, pero a xente do caos tampouco se portou tan mal. No, no, pero sodes tes moi que- blandos. pero tes que- Espero que, Eu penso espero que que cos sí. seguintes sexades un pouquiño máis duros. Tens que saber que mucha salvo a vida, eh? O sea, imagino. E salvouma e arreglouma. Dúas veces. Torio, un placer terte con nós aquí no vagón, Un de placer verdade. estar aquí con vos. Esta viaxe foi super divertida e super bonita, así que moitas gracias. Nada, a ti, gracias. E non sei se ter un atraco para o final. Ala. Mais atracos. Dime, Non, digo. Que nos faz para rematar? que vos fago eu? Sí. Apaga as cámaras. Somos tres, vai ser precioso. Non sei que vos fago, que non sei, claro, falamos antes, Carmen tamén entende un pouquiño deste, de cando estás facendo un monólogo necesitas un tempo de preparación, de uns tempiños para colocar o público onde queiras, para que chegue ao tempo dos gags, o tempo de rirse, igual primeiro fase emocionar, non? Un pouco A trampa, sí, un soltas pouco aí a máis trampa. sentimental para despois dicir unha animalada, este tipo de cousas, non? É un pouco como este discurso que estou facendo agora, Que parece que vas por un que lado. parece que vas hacia un lado e dixo, que eu piña aquí a rirme e o tipo está me levando a un lugar onde non quero. E ao final o que necesitas é que saia un sorriso, non? Entón o que podemos facer é contamos un chiste. Que son malísimo, eu non son nada de chistes, pero, bueno, teño varios, non sei cal escoller. Os chistes malos teñen moita graza, moitas veces, Sí. precisamente Bueno, porque... é que non son malos, Ah, son vale. malos. Son mal Claro, contados. decimos, son chistes malos, pero rímonos. Pero rímonos Entón, moito. os malos son os que non nos rimos, é como o humor antes Certo. da liña do humor. A ver. Entón, teño un... Vou contar este primeiro, a ver que Vale, vos pues. parece, e despois A ver. se teño outro como que é máis fácil, quero dicir, máis fácil de para rir, non? Vale. Eu se non Que me fai cousa graza máis non me obvia, vou non? rir, Luis, se non nos fai graza non nos rimos. Tiramos os dados. Vale. Pois sí, mira, deste chiste. Hai, por exemplo, Facultade de Santiago de Medicina, é un forense examinando un cadáver con auxiliar, con axudante, e dillo o forense ao chaval, di, abra el cadáver. E dillo outro, pata de cabres. Ai! É que é unha tontería, pero é das cousas máis bonitas dos chistes máis bonitos que me teñen conta. E agora a xente na casa dicindo, non me entendo. Que eses tamén son moi bonitos. E cale o que era de rir? Queres outro máis? Dixeches que tiñas un por si este fallaba. Por eso te fallaba. Teño outro. Teño outro chiste que creo que debe ser dos únicos que contei na vida, porque non lo contou un señor que subiu ao escenario unha vez cando facíamos mucha nucha, facíamos a coña de hombre, está aí Paco, joder, este... Claro, pero para meter a xente en compromisos. Este conta uns chistes que... E subiu un tipo todo decidido, que era Guardia Civil ainda. Todo serio, e contou este chiste que é fantástico. En Ponteceso foi isto, fai moitos anos. Un tipo que entra nun bar, entran as ganas de ir ao baño, bueno, pide algo para decir teño que ir ao bar, tal. Entra no baño de homes que temos, Carmen, non sei se tu veche algún momento no baño de homes, Sí, hai estes váteres que hai de parede, digamos, Sí. que para vos non valen porque esta jarras podes pegar un ostión para mexar ali é complicado, como de espaldas para unha muller, digo, non? Sí. Teño uns caramelos como de eucalipto, que non son caramelos, vale, é un rollo para desinfección. Digo, porque hai xente que os probou e desinfectan que nin Dios. Entón, había tres baños de parede e os dous dos lados estaban ocupados pois dous tipos que xa estaban ali e o tipo di, métome aquí no medio e puxos a mexar e esta cousa que tes que polo menos non sei as mulleres se vos pasa pero aos homes este rollo que che ven o peidiño de cando estás mexando. Carmen, Algúna vez. alguna vez sí, non? E venche con esa gana de botar un peido e o tipo dixo, vou tusir.
E así, mentras tú subo o peido, non creo que estes tampouco se enteren nin nada. E tusiu, pero o control das cousas corporales non se lle coordinou ben ao tipo, tusiu, e cando acabou de tusir foi cando botou o pedo. E ao mesmo tempo que eran os mocos. E dillo o tipo que tiño lá, oi, choc, cas orellas non sabes facer nada. E eu non son de chistes, pero bueno, estes dous son dos millores que teño, quizá. E non é un monólogo, pero ten un pouco de todo, de explicación e de sorriso nos momentos que ten que telo. E de crear clima. Pareceos. Encantame estos que podes estar visualizando. Claro, estás visualizando Claro, é que son todo como momento. historias. A mí tamén me gusta Todo o moito que pasa, entón, esos chistes que claro, son moi como simpáticos. historias. Ademais, cando os visualizas sempre lle pasan ao protagonista. Sabes? Sempre lle pasan a quen lle está contando. A mí pasan a mí, cando eu os conto estou me vendo eu facendo estas cousas, non? O que pasa é que no dos mocos non sei se son o que estou lá ou que está xusto facendo todas esas cousas co corpo. Cal vos gustou máis? Porque son dous estilos de humor. Sí, eu quedo co do forense. Tamén penso. Ainda que este tamén está moi ben, Sí, sí, sí. Porque é como máis inteligente, verdad? Sí. Pero o outro non sei se máis como sorpresa, máis É como que- que non o esperas. É que o humor, por exemplo, o humor que intento facer ten que ter un pouco dos dous. Quero dicir, eu sei que o segundo chiste gusta a máis xente, pero hai que facer tamén un pouco de humor que ao mellor digas, por este lado non o viro, mira de onde saca o humor desto que aquí parecía que non había nada. Unha combinación de humor de pensar e humor de peidos é imbatible. Pero eu non podo deixar de facer humor de peidos e de caídas e de caca. Non deixes de facer nunca humor. Eso é o que hai que facer, porque hai moita xente que repudia un pouco ese estilo de humor. E o humor se fai rir é a mellor medicina que pode existir. Pois así o vamos deixar. Dobre graciñas, mira como tiñamos un gran final. Cun poema.